Hasta 6 horiñas e 1 minuto. Vale, non sei se quita o escudo este do onírico. Bueno, antes de nada. A ver, deixas mirar o mapa. Gracias. Tumba de guerreiro. Creo que a miña idea era facer unha tumba de guerreiro. A ver que tal. Pasa que... O que decía era isto. Pero bueno, creo que me vou enfrentar ao guerreiro este de aquí. Es que estou ao frío ahora. Hai unha semana que non xoga e parece que leva un mes. Básicamente. O dito, vou intentar enfrentarme a ese guerreiro, a ver se é chungo, se non. Empezamos así xa a partida con movidas. Aquí xa explorara, non me acordo que atopara, by the way. Non sei se estou indo, ben. Sí que estou. Vale. Boas, Tron Master. O teu momento chegou. Vamos a ver. Xero. Albergas a esperanza errante, escaparás ou alzarás a tua arma e condenarásnos a ambos. Retar ao guerreiro onírico. A verdade que non sei moi ben de que van estes combates con guerreiros oníricos. Teñen pinta de ser algo opcional, porque para avanzar creo que non serven. Pero vamos a probar. Ah, vale, xa peleas aquí. Vale, pensei que entrabas nunha sala diferente. Vale, xa me go. Hostia. E despois enviaramos dous, claro. Cando daño suficiente, enviarame os dous a isto. Aí non. Merda. Vale. Me cago en Buda, que me poño nervioso. Ainda que ese botón é bastante fácil darlle sen querer. Va, LOL. LOL, eso sí que non me esperaba. Esperaba que me atacase cos dous á vez, non que crease máis armas. No dou golpeado. Wow. Ui, que peido tuve aí. Aí non tanto. E terá máis despois, non? Xa está. Ah, xa vexo, aqueles que se alzan contra o rei están condenados ao mesmo momento no que levantan as súas armas. Non me chames traidor, solo son un tolo. Sei que non fuxirás, a donde queira que vayas estarei che vixiando. Oh! Oh! Maldito se sacó ese gol en contra del rey. Vale, o sea, dame 100 de poder deste chetao. A ver, non era tan difícil, pero teño que dicir que, bueno, os amuletos notanse. En concreto este que teño non sei se me salvou de algún ataque, pero como tamén fai dano...
Hostia, non sabía que facía este ruido. Será por levar o escudo? Creo que si, é por levar o escudo. Ai, co escudo, o escudo de... É como que fai un ataque adicional. Non sabía que o escudo se desplazaba. Hostia, eso sí que non o sabía, non me fixara. E como ahora escoitaba o son ese que fai. Vale, pues vamos a ir arriba. Tres e 3, 6, 7. Teño máis vida que aí cando acaba. Home, pois igual é porque non fostes non explorastes, vamos, non explorastes nada. Fuches moi a full. O sea, eu realmente tampouco estou explorando. A ver, a min gustame facer certas cousas adrede. Non me gusta deixar, o sea, quero ir por certos camiños, explorar todo o que poida dentro do que cabe. Odio ter que volver despois adrede polo que sea. Se xa podo ir no momento que estou pasando por ali. Entonces, se atopo, como se chama, os trozos estos de fragmentos de máscara e a gano vida, que lle vou facer? Ainda que evidentemente prefiero tela. Non, cando haxa pincho xa os tocarei. Bueno, activei aquí o chat, pero o chat vou non desactivar mellor, senón que o activei antes cando me ausentei. Pero xa mellor quitalo, sobre todo aí onde aparece. Vale, portador, volveches, deixa que che bote un vistazo ao aguillón onírico. Xa recolleches 100 de esencia, que rápido, resulta natural, non? Non me sorprende que os soñadores intentaran enterrarte en aquel bello soño. Quizás lles asustaches, ou quizás tamén son prisioneiros. Querían a túa compañía. En calquer caso, todavía quedache todo moito aínda. Toma esta barretixa e anímate e volve cando teñas 200. Sello de Hallowness, o sea, o único que me dá é un sello de Hallowness, en serio. Eu pensei que me iba a mellorar esta mierda ou algo. Iluso de min. A ver, ao final o que decides da vida é como a Metroid. Hai xente que chega a acabar o xogo con menos tanques de enerxía, con menos tanques de misís, o sea, menos obxectos recolectados. Outros chegan con máis. Hai obxectos que podes evitar, o sea, hai xente que directamente os evita adrede. Hai outra xente que os colle todos e intenta topar o máximo posible. Entonces evidentemente tamén che vai levar máis pasalo. Iluso por qué? Porque isto penso que non sirve para nada. A ver, eu sei que os se podían vender nun NPC. Aparte deso, seguramente poidan ter outra utilidade, pero hasta ahora non a sei. Vale. Vexo que aquí aparecen como 3 puntos. Arte do aguillón especial do maestro de John Sheo. Desata un gran corte. Ah, no, este é o do... Este é o de manter cargado. O sea, o gran corte solo o realiza hacia adiante, nunca o realiza hacia arriba ou hacia abaixo. O sea, non o fai ni hacia arriba ni hacia abaixo. Bah, será importante lá. Verdad que o escudo onírico este gustoume. Creo que é bastante... que me facilita bastantes cousas, teño que dicirlo. Dá má sensación, tampouco sei, pero ten pinta de estar algo chetado. Polo feito de que... sobre todo... porque fai dano aos enemigos por contacto. Vale, feito isto... A ver...
Vale. A marca aquí desapareceu, non sei. Entonces, outro sitio que podo ir é aquí agora. Podemos ir á Cidade das Lágrimas. Que aquí non sei como se chama. By the way, creo que é Almacén da Cidade. Pero como non mo pon aquí exactamente. Creo que é este, pero bueno. A verdade é que creo, a ver, sei que agora o principal é ir polos... No, é este. Estación do Rei va ao quinto collón. Collín ben. O dito. Vamos a guardar aquí. Sei que ahora o principal é ir polos guerreiros eses que teñen as marcas brancas, o sea, estes de aquí. Sei que teño que ir por eses de forma principal, pero bueno. Ah, bueno, claro, certo, para. Certamente por aquí pensei que podía ir reto para a esquerda e me dá que non vou poder. Vou mirar, pero creo que non podo. Creo, No. Joder, que putada. En serio, tío. ¡No! ¡No! Bueno, a ver, ¿dónde estou ahora? Bueno, non é mala. Non é mala. Por aquí creo que non hai nada. Pero quero mirar unha cousa agora. LOL. Ai, que bien quedei. Ves, é que o escudo este sí que ataca. Sí que está algo roto, Por aquí non hai nada, ¿no? Vale, vamos a ver. Shit. Se houbera pinchos aí xa me pinchaba. Vale, vamos a ver. Sí, vamos por aquí. Hostia, matei aí a un bicho. Creo que foi co escudo onírico. ¡Oh! Aí os tes, Alejo. Puxinme nervioso e comín os pinchos. Aí o tes. Non era de extrañar tampouco. Non era de extrañar en absoluto. Aquí arriba que había. Hai un NPC, creo. Vamos a mirar o que era, porque xa non me acordo. Hola. Uh. Pero que carallo son estos?
Aguas termais. Pero isto que sirve? Para curarche ou recargarche de enerxía? Non acabo de entender nada. Ah, pois sí que che recarga. Non o sabía. Tócate los huevos. Vamos a ver, ahora imos baixar por aquí. Non sei por aquí por onde se baixa, non. Ou si. A ver, Manolo, non te tires. Vamos a ver. Aí había algo, espera un momento. Creo que era o que che dá enerxía, pero creo que estaba como oculto, non? Está oculto, tú. Igual se abre por aquí. Hostia, pues ahí está dentro de algo, ¿eh? Creo que se ten que acceder por algún sitio. Pero bueno, da igual. ¿Dónde estoy ahora? Ah, vale. Ahora xa pensei que eran aguas termales. Non cola, non? Este que vendía. Un obxecto precioso, un bello amuleto feito para ti. Se o podes sentireste moito máis san. Moito moi especial, a ver, queres encontrar máis xeo? Ponte este amuleto. Isto que carallo fai? Corazón frágil. Sentiraste moito máis san. Vamos a ver. Non estou divagando, non. Deixade de tolear. Aumenta a saúde por dor. Co que pode este amuleto é frágil. A romperse se o portador morre. LOL. 3, 3, 6, 7, 8, 9. Hostia. O sea, dame 2, creo. 2 máis de enerxía. Si, xa. Entendo que se perde o amuleto en sí. Ou iso é o que me dá a entender. Non estou divagando, non. Estou indo cara a tumba esta. Que... Mira que o dixen, parece que o teño que estar repetindo. Vou intentar ir por aquí a ver se podo. Non podo. Efectivamente non podo. Non sei, entendo que habrá algo que che permita nadar máis adiante. Nadar ou, bueno, ir pola auga esa. Porque senón é imposible chegar aí. Ou algunha habilidade que che ten que permitir. Vale, vale. Canto máis, bueno, canto máis pequeno sea o hueco, máis probable é que me meta por el. É así de sencillo. Voume curar, porque senón xa ali. Aí va. Ui.
Ah, por aquí non é. Vale. Vale, por aquí. Vaya pedo acabo de ter. Alejo molalle moito que me bañe nesa agua fervendo. A ver, é o meme, non? O meme de... Ui, ui, ui. Non escoitas o xogo? What? Non entendo nada. Vale. A ver que me ten que dicir este. Agarda, Zagal, por que viñeches? Viñeches a dominar esta terra salvaxe e arrasada? Como que solo me escoitas a min? Vamos a ver, se o xogo tense que escoitar a collós. Deixádeme mirar o stream. Mirar o stream. Mirar o stream. Bueno, ahora vai ser... vai se liar, parda. O sea, o xogo escoitase. E non o toquei respecto á última vez. Subo o volumen do xogo, home, non hai fallo, pero dicir que xa está igual que a última vez, non o toquei. Está igual que a última vez. Por que viñeches? Viñeches a dominar esta terra salvaxe e arrasada. Moitos viñeron a purificar esta terra, pero todo que mora aquí acaba sendo consumido. Bueno, entonces se escoita Alejo, sube o volumen a Twitch e punto, senón a que está xordo. Incluso os insectos salvaxes que aceitan baixo os nosos pés outrora foron merecedores da honra como a ti, pero ahora solo son monstruos. Cóidate dos teus soños de gloria, neno. Date a volta e non volvas. Vamos alá. Ui, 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 ui. Au. Au. Muy pronto. Au. Madre que o pareu. Au. Non podes aparecer ao meu lado, cabrón. Au, pensei que non me daba. Ai, pensei que o evitaba aí. Gracias. Au. Ui, aí liei meu. Vale, a verdade que ao ter tanta vida xa teño bastante marxe aquí, Ainda que, bueno, ese ataque podo non haber evitado. Vale, liei meu só.
Au. O boi é os pinchos, que os estou danando cos pinchos sin querer. A ver, este non era difícil, pero é verdad que eu estaba me complicando un pouco a vida ao querer curarme. A miña mente despéxase. Estamos dormindo, neno. Estivemos dormindo, neno. Recordo... recordo estas caciques orgullosos, eran monstros. Ahora recordo seus ollos brillantes, tan cristalinos, por que lles temía tanto? Esta cidade está sumida na loucura. Fun eu quen traeuxo consigo. Fixeron ben de desterrarme. Cando ataquei fixeron ben en darme morte. Darme morte? A ver, o xogo en xeral creo que está bastante baixo. O sea, en xeral, a ver, eu podo subirlle, pero é que se me di Alejo que escoita todo e ti non, vou probar a escoitalo no móvil, porque se o subo no ordenador é unha liada. Vou poñer o stream no móvil e dixo che horas é cousa túa ou non. O xogo escoitase. O xogo escoitase no móvil. Tendo o volumen a tope, sí, pero eu podo subirlo máis. O problema é que hai o risco de que ahora mismo no xogo hai uns sons moi débiles. Corro o risco de que se yo subo o volumen nas peleas ou momentos de moita movida, se me escoite demasiado o xogo, o sea, que se me escoite alto a min, pero o xogo tamén. Pero bueno, recordamos ao ancián. Ahora o xogo creo que está bastante máis alto. O sea que non debías ter fallo. Vale. Bueno, ahora mismo deronme poder onírico dese, creo que non. Ou deronme 100. É que xa ni me fixei. Mira, se das aquí... non, foi casualidade. Si, teño 200 agora xa. Doume 200. Bueno, claro, os que lle dei, os que acumulei antes non llos tuve en que dar. Pensei que llos tiña que dar. Pensei que se lle daban a aquel NPC. Cago na bomba. Doume 120 este? No, daríame 100. 20 conseguinos ca planta. O sea, conseguín 20 cunha planta. 100 co primeiro boss e outros 100 que conseguiría ahora. By the way, vou ir aquí ahora. Quero ir aquí ahora. O que pasa que eu pensei que cando iba só en... Bueno... Hostia, que teño 2 de enerxía na máis, Buenísima. Dineros. E mandeinos todos pa fora en vez de collelos a estes. Dame medo porque vou morrer. Con 2 de enerxía non me sinto seguro. Se vos digo a verdad. Bueno, contra xa outra cousa. Vale. Vamos a baixar por aquí.
Joder, como odio a bomba esa, tío. Home, se non escoitas ahora, entonces xa che digo, estás xordo no, o siguiente. A ver, é verdade que eu hai certos volumes que os toco, entonces é posible que... Pero eu creo que o deixei tal cual, o sea, non toquei dende o domingo pasado. Por eso que me resulta difícil. Por aquí non fora da outra vez, non? Ah, vale. Por aquí non podo porque necesito saltar máis alto. Vale, vale, vale. Vaya, vaya. Bueno, xa que estou aquí... Vamos a coller esto. Ahí está, Manolo. Ganas de marear, xa todo. Xa os collen todos, non? No, quédame un. Ou non? Aí sonaba como que os collín todos. Pero parecía como que me quedaba un. Será cousa deste PC que non é o de sempre, é moi raro. Pero bueno, a ver, sí que pode ser que se non tes unha boa callada, o sea, non sei. Que é moi raro. Se estás no móvil, case che creería que podía ser do móvil, aínda que no móvil se posa o volumen ao máximo, o xogo escoitase, pero entendo que se estás co altavoz do móvil, sobre todo se tens solo un altavoz, e non o pegas na orella, pois a mellor non escoitas o xogo todo o tempo. Ahora no ordenador, sobre todo se usas auriculares, non debías ter fallo. Bueno, metíme por aquí, pero realmente por aquí non me teño que meter. Teño que ir para arriba outra vez. Vale. Teño que ir para a dereita. En teoría sí. Porque senón a planta non se pon como se pon, non? É que eu pa min que se escoitou o son de que os collín todos. Pero é verdad que a primeira planta que collín doume 20 de poder en total. E este doume 18, creo. Pues ahora doume 18. Eu diría que os collen todos. Non sei se existe a posibilidade de que me quedara un sen coller, pero bueno. Vale. Buenísimo ese. É que aquí non hai máis. Non lle podes chuzar outra vez. Cando xa está nesta forma... Guerreiros son cuidados polo honor. Pues, iso quere decir que xa está. Non sei, a mellor habrá outro que dea 2 puntos máis, os que non dou este. É que a verdad que non teño nin idea. Hostia, a puta bomba dos collós, tío, que asco dan, tío. Vou ir por aquí. Creo que por aquí, sí.
A ver, Manolo, pero que pasa? Que me poño nervioso. Vale. Ir por aquí... No, iba bien, subiendo. Aí vou para o banco. Pá, por certo, desta zona ainda non teño mapa, non? No. O puto cañón nublado, tío. Que rabia me dá porque esa mierda negra non a podo ainda coller. O sea, a romper o fío ese oscuro. Xa me vexo a alguén facendo un clip out of context. Vamos a ver, antes de viaxar. Ten cuidado, cae en war. Vale, aquí hai outra tumba, non? Vale, teño que ir ao sendeiro verde. Claro, é que eu entendínlle mal porque eu pensei que era con 200 a maiores, non cando alcanzase 200. Porque eu pensei que cando chegabas a unha cantidad xa automáticamente llos dabas a él, ao NPC, pero non, é un rollo que vas acumulando. Bueno, a mellor a movida esa oscura hai un momento que se retira. Estou pensando que a mellor ahora non está. Teño que mirar. Non sei, porque estou pensando se se retirou cando desbloqueei os bosses esos, pero creo que non, porque xa creo que fun un... Bueno, vamos a baixar por aquí. Ui. Baixamos, Non sei tamén se indo ao NPC este ahora me dá unha nova habilidade ou se é moi pronto. Tamén podía aproveitar para ir, pero bueno. Non sei se é moi pronto. Para ir para nada é un pouco tontería, non? Aquí é onde aparecen os fillos de puta, non? E eu moi como un hostia porque son imbécil. Vale, así é como os tiña que haber vencido sempre. E deixarme de facer o imbécil. Bueno, aquí non hai sitio, deixome. Vamos a ver. Aí vou! Bien, Manolo! Sí. Apo loco. O de puta. Perdonade que fale mal, pero pódeme un momento. Xa teño máis 18 por algo no título. Vou ben por aquí, sí. LOL, que me como un ataque deses ten gracia. Gracia. Bueno, tampouco é tan raro en min, realmente. Baixo ou non? Sí. Guardamos aquí. E agora imos por aquí. Bueno, aquí, merda. Esos son dos que disparan.
Ali donde está o punto vermello á esquerda, creo que era porque non podía pasar porque literalmente había unha destas bloques que se rompe cunha liana que me bloqueaba o paso. Bueno, aquí está todo oscuro, como me gusta a mí. Non sei se é o sitio para pelear contra un boss. Un sitio con pinchos. Vale, aquí sí que hai unha sala. Santuario de pedra. Uf, vale, xa me lembro deste sitio. Creo que este sitio vai ser jodido. Efectivamente. Este sitio sí que va. Eu creo que aquí sí que vou morrer, eh. Vivo a ojo porque vai me facer boa falta. Despois non vou a ver, podo pausar o xogo para beber. Pero... aquí sí que vai a haber movida, eh. Aquí sí que vai a haber movida. Hijo puta. Me gusta la fruta. O meme. A ver, que non entenda é que está ao día no mundo político. Vamos a ver. Meu neno, aínda podes verme? Por favor, non me fagas dano. Non podes dormir se tes os ollos abertos, pequeñín. Non podes soñar. Se aínda respiras, pequeno. O meu neno precioso di cousas repugnantes mentras dormes e as túas ganas agítanse arañando e resguñando. O meu neno precioso, un monstro veu a buscarnos á oscuridade. Cantarás para min? Oh my goodness fucking shit, mother. Uf, esta vai me joder, esta vai me matar, eh. Ui, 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 isto que? Isto fai dano, ¿no? De por riba é das que fai teleport. Muy bien. Ai, ai, ai. Ui, que pereza. Vaime dormir. Lol. Os pinchos. Era visto. Bueno, eso pudieron haber evitado, no me jodas. ¡Oh! ¡Ay! Está demasiado oscuro. Está demasiado oscuro. Pinchos. Morro. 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 Hay demasiados espíritus de estos. Era visto. Yo sabía que estaba donde vida, pero... É que este problema é que estou un constante medo a aí a pintar. En fin. Hostia puta, bicho de falso, que nin Dios. What the fuck? Que falso. Non esperei que me fose saltar para ir para suicidarse. What the fuck? Que falso. Eu xa dixen que neste escenario iba a morrer casi seguro. Non é que sea difícil per se. Non é que sea difícil per se, pero o problema é que xa estuve vendo que eses espíritus ou merdas que voan aumentan en cantidad. Ao principio só son dúas, pero pois hai bastantes máis. Menos de monstro a buscarnos, creo, cantarás para min. Sí, sí.
Eso que o escudo onírico este me está axudando, eh. Uf, merda. ¡Merda! Bueno, eso pude no haber evitado, no me podas. Vale. Hostia, non contaba con que me fose a dar, eh. Estás todo medio tilteado. ¿Dónde está? Voy a esperar. A veces vale la pena esperar en vez de ir por él, eh. Acaba indo a ti. Uf. Creo que antes o problema era que me quería... Hostia. Pensaba comerme eso. Bueno, vale. Uf. Uf. Hostia, que hai veces que parece que non che van a alcanzar, e alcanzan ao final. É que iso é o que máis me está rayando, que hai veces que non che van tocar e de repente sí que che tocan pola mínima. Bueno, este evidentemente sí que é comida. ¡Buah, que falso! Vale. Vou morrer outra vez. Ah, está chungo. Parece máis fácil do que é, eh? Realmente. Non parece difícil, pero é difícil. Aí está. Un a un os seus ollos van cerrando. Sinto unha cálida inquietude cae sobre nós. Sinto verte asustado. Sempre nos estás protexendo incluso cando non podemos verte. Lévanos, por favor, a un lugar donde a luz non nos pode dar caza. Un lugar sen soños, por favor. Ah, este doume 200, eh? Este doume 200. Sí, a ver, estaba espetando contra o boss porque concretamente aquí, cando estaba aquí, facía eso para evitar os pinchos, pensando que o boss non o iba a tocar, pero evidentemente sí que o tocaba. Pero bueno. O que pasa é que ao principio podíame curar con comodidade, pero despois cando había tanta mierda por aí flotando, xa non podía facelo con comodidade. Vale. Vou guardar antes de nada. Aí. Así xa me curo. Vale. Vou ir aí ando ao noso amigo de arriba. Quero mirar unha cousa. Ui. Aí casi como a hoja, eh. Como subo aquí? Non podo subir. E por aquí, pinchos. E se fago isto, pinchos. Podo ir por aquí.
Hola, amigo. Sei que esta vida como que caen o teu non para sobre o pequeno cliente. Hai moitos mesmos. Vaya, pensei que me diría algo novo. Vale. Pois vou ir agora ao reposo ese, atrás do reposo, para ver que me ten que dicir o NPC ese. Temos que ir á estación, que teño bastante camiño dende aquí, by the way. Eu sinto que teña que estar mirando o mapa seguido, pero non o sei. Co pincho onírico. Como con este. Oh. Si, protexe a carretera de un. What? Que di un mensaje por cada bicho. Ah, os NPC. E que pasa se lle dou a un NPC? Cabrease. Hostia, pois agora metechesme curiosidade. A ver. A mellor líase parda. E vou terme que enfrentar ao bicho, imaginaste. Non pasa absolutamente nada. Puto Alejo que me fixo vir. A ver, que estaba ao lado aínda, non? Pero... Eh... Hijo puta. Aí de olla. Acabo de ter. Vale. Vale, ven por aquí. Creo que aquí... Ah, no. Oh, sí. Vale. Sí. Au. Bueno, non tiña que baixar. Ou sí, no. Tiña que subir. Bueno. Estou cerca, creo. Uy, hai un gusano aquí, ¿no? Un dos meus amigos. Vai tomar polo cu. Este dábame guerra no principio do xogo, eh? Bueno, e agora tamén me podía haber dado, pero bueno. Ao principio do xogo se daba polo cu que non vexas, tío. Va polo cu. Tío, viva o escudo onírico, tú. É a polla, tío.
Aquí guardamos. Vale, vale. Se iba a preguntar a dónde ir, pero primero iremos aquí. Tengo que subir. Por dar volventes, deixa que chote. E un portón aí fora, a me tiro cerrado non fai moito, pero agora onde está, son o último membro vivo da miña tribo. Así que non teño que sentirme mal por romper un tabú. Como mostra a miña, abriré o portón. Oh. Xa está o portón, está aberto, podes entrar ao claro que hai tras el. Escoita ben e oirás unhas voces de insectos que nos deixaron fai moito tempo. Ui, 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 ui. Sí, vexo que os soños deste antigo empezan a... Fixeches que me... Sese máis emocionante, claro, este manteste... Pero non me queixo, cuidar as miñas tumbas, guiar por todos son prender, hai que manter calidades. Toma, este baratillo por todos. E volve con 500 de esencia. Mineral pálido. Mineral pálido. Este non era o mineral que che servía para mellorar o aguillón. Oh yeah, motherfuckers. Merda. Este non era o que servía para mellorar o aguillón. Un raro mineral moi parecido para os quenes forxan armas. Bueno, sí, certo. Me dá que me fai facer... Non sei canto pide mellorar a arma. É unha boa pregunta. Porque a mellor pouco non vai a ser. O pincho. Claro da esperanza. Pero aquí cantos hai? Non serán todo bosses destos, chungos. Os bichos deste claro están baixo a miña vigilancia. Trátaos con respeto e podes quedarte, pero alza o teu guión e enfrentaraste a mí. Compra as miñas galletas, saíronme mellor que nunca. Millibug. Esta me xa Rebek. Códete da túa propia mente, pequeno. As mentes retendidas ganan daños oscuras e a miña está moito máis retecida que o resto. Caspian, hostia. Como o de as crónicas de Narnia. Pensei que podía ser o meu fin, pero logo encontrei este claro con el algo de paz. Oh, shit. Dr. Chagax solía axudar aos demais. Traían aos enfermos morrendo. Que conseguimos con eso? Toda victoria frente á morte sempre será temporal. Hostia, vaya bicho. Unha bacalaura aí. Non temas, criaturiña. Aínda que a rabia me posera unha vez, o aire tranquilo este lugar parece manterme a raya. Atra. Eres un guerreiro, pequeno. Un verdadeiro guerreiro é aquel que se mantén pasible no ollo da tormenta. Garro. Bo nombre, sí, señor. Unha vez obsesioneime co poder, pero pasar un tempo en este claro despusoume de tales desexos. Cafín. Que locura anelar unha cosa tan perversa. O protagonista vai acabar nun sitio así, non? Estou no vendo. De que sea nunha secuela, me refiero. Sempre nos quedarán recordos dos errores cometidos. Non deixes que os teus fagan a cara. Fai que te senale o camiño de seta. Vale, isto pa que me serve aquí? Gustan os meus aguillóns, pequeno errante. Solo porto 3, moito menos do que as lendas poden suxerir. Os 100 aguillóns. Ainda así, cando un está máis aferrado con teoría, un solo podría guardarte en 2. Estas me das por mellores
Maravillosos señais. Pertence a unha especie distinguida, a pesar de que fai tempo non vexo ningún dos meus. Karina. Eu non sei aquí se é relevante ler todo os NPCs. Perpetuos no. What the fuck? Disfruta este tempo no so claro. Aprendí en cosa en que aquí voy a enseñar esos mundo esos peligros. Non lle quero dar ao NPC. Ai, puta. Puto biqueira, tío. E agora este vai me matar por imbécil. Puto biqueira, me cago en Dios, por que lle faría caso? Se mo dicía o primeiro que non lles debía atacar. Que puto biqueira, me cago en su madre. Perdona que o diga si está el adiante, pero ganástelo. ¡Hostia! Esto no me lo esperaba. Eso no me lo esperaba, Que se lanzasen eso. O sea, que podelos atacar a todos. Joder, é que non é un sitio idóneo pa... Este ahora vai-me seguir atacando. Agora xa nada. Agora xa non o vexo. Vaya, por Deus. Como que o matei? E como iba a matar se me matou el a min? Ou foi unha morte mutua? É que non entendo eso. Como iba a matalo? O sea, e que pasa se venzo a todos? Eu supuxen que os podías golpear ca arma onírica. Pero é que non quería golpealos. Puto biqueira de merda. Non estuve mirando... Hostia, ese nombre... Vale, o sea, nin vos sabedes se matando os NPCs estos en que afecta, o sea, vai a LOL, non? Pola vosa parte. Entonces, tanto queríades unha secuela e aínda non explorachedes todos os camiños deste. Vai a lolazo, non? Ahora esta vai me querer pegar. Joder, tío. Non fará tanto, ó. 2017, 6 anos, non é tanto. Non me jodas. Sabrás se lles pegastes ou non, me cago en Buda.
É que eu... Porque son moitos, se non pegáballe a máis de un, pero que son moitos, tío. Non sei se é negativo pegarlles ou non, pero bueno. Ahora xa lles peguei a un por culpa de Viqueira. Que o caralla que me matou. Eso co ataque era simple, pero iba cara a min e non podía evitalo. Pois non sei onde ir agora. Terei que ir contra os usodichos esos. Tamén é verdad que me deron unha chave para abrir esta porta, creo. Ou bueno, non sei se era esta ou outra, pero bueno. Aquí, por certo, tamén hai un tren que teño que poder activar nalgún momento. Para non ter que ir desplazándome a man, pero bueno. Antes de nada, tiña que tratar de mellorar a arma, pero non sei onde estaba o NPC que melloraba a arma. É unha boa pregunta ahora. Non sei se é este de aquí, creo que non. A verdade é que non me lembro. Non me lembro en absoluto. O máis posible que fose este, pero insisto que non me lembro. É o mercader co símbolo dunha cabeza de escaravello. Pois como non sexa este, non sei cal será. Un que este oculto no mapa porque non o descubrí. O que estabas marcando. Como co que estaba... Bueno, aquí co delay ímola liar. Bueno, vamos a ver. Almacéns da cidade. Oh. Vale. Eu creo que aquí non é, pero teño que baixar para mirar. Sí, sí, vale. Por certo, que era o... Hostia, é que me olvido das cousas, tú. Raízos, vale. Vale, aquí hai un entón. Pois entón xa aproveito para collela. Gracias. Tamén teño que farmear cartiños. Uf, que traballo me dá. Eu que non sei se desaparecen co tempo. Pinchos. Hostia, eso pensei que non me iba a facer ahora. A ver, deixa de tocarme as pelotas que estou ocupado. Os toca pelotas. Chiste é que non conseguín espírito desto e non me teño para curarme.
Este dame bastante máis cos outros, Faltan uns cuantos aquí. A ver, baixa. Onde era? Creo que aquí había uns cuantos. Aquí. Faltame algún máis, Nos collín todos aínda. Aí está. Agora que os collín todos. Vale. Casi boas pinchos. Vale, aí o planta xa está. Vale, vamos a baixar agora. Que gustiño dá desplazarse así, Son bichos feitos... Aquí? Por os Killstar. Hostia, este xogo foi apoiado por Killstar. Merda, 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 que aquí hai pinchos. A ver se non me teño que ausentar outra vez, porque antes tuve no que facer ao principio de stream. Esperade. Ui. Pasou o brasileiro. Au. Se me teño que ausentar é uns minutos, home, non é cerrar o stream, pero... Bueno. Gracias. Casi me dá, Ah, sí, é aquí, é aquí, é aquí. Recordo que era un sitio cheo de aguillóns. O sea que seré aquí. Agora o problema é que non vou ter cartos.
Volvestes, vexo que tes algo de mineral pade, un metal extraño exquisito. Dame mineral e algo de llevo para as molestias. O sea, 800. Vale, non é tanto. Pero teño que farmear, claro. Para asegurar que non teña suficiente. A ver, por unha parte pensei que podía existir a posibilidade de que non pedise tanto, pero bueno, 800 é algo asumible. O problema é onde os farmeo. No banco creo que non teño nada. Pero agora a verdade que me estás facendo dudar. Pero é que ir ao banco ahora non me queda especialmente de camiño. Creo que tiña algo guardado, pero ahora fasme dudar. Pero non me queda de camiño. Casi me compensa máis farmear aquí. O problema é que se os bichos me caen na auga non os podo recoller. Ainda que, bueno, este bicho tampouco me dá gran cousa. Creo que había uns por aquí. Merda. Vale, aquí. Buah, con estos no me dan demasiado. Bueno, aquí hay un... Vale. Está lagrimeando un hoyo. Solo me dan 10. A ver, que 10 é bastante mellor que nada, pero... Bueno, algo máis de 10, non? No, 10. Os tochos que me daban polo cu daban 50. Vale, hombre. Ah, xa non aparece, non. A ver, ese non daba moito. Hostia puta, que xa me olvidaba deste cabrón. Hijos de puta. Vale, aquí hai estos que dan polo cu tamén. Pasa que estes, como caen as monedas nos pinchos, tomo polo cu. Gracias. Vou farmeando estos, vou botar aquí a vida, Non me compensa farmear estes, Solo polas voltas que me fan dar. Este xa foi aos pinchos. Sí, a verdade é que sí, Espera, ahora xa que estou cerca do
Ao final, como estou vinindo cara ao... Podo... Xa estou aquí ao lado. Imos á estación da Reina. Ahora xa estou aí. Antes de que xuntar 200, acabo antes indo ao banco, como vedes. Eso sí, non sei se teño moedas. Eu creo que sí que guardara, como dixeron a vez a Alejo. Pero non sei ao final se os guardara ou non, ou se os recollera. Eu creo que os recollera mellor cando foi para comprar amuletos máis tarde. Non, non teño nada. Sí que podo ir ando dos gusanos. Que... sei que rescatei un hoxe. Non sei se rescatar un me dá moitos. Non sei se rescatar un me dá moitos, pero bueno. Posiblemente haxa máis de un, pero eu sei que... no último stream creo que indo a visitar o dos gusanos. Entonces... Hostia, ese sí que o matei co ataque, lol. Para. Bueno, perdín 2 moedas aí. A ver. Creo que con... Sí, xa me dou suficiente. Aí, dame máis. Isto que é? Ovo podrido, vale. Bueno, aquí os gusanos afándome. Pois vale, xa teño o suficiente. Valeu unha pena vir. Ai, hostia. Cuidado co biqueira. Ahora é cando compro algo e os gasto por subnormal. Bueno, vamos a ir aquí. E que pensas, Alejo? Por certo, non sei se xa cho preguntara. Espera, déxame facer unha cousa. Nunca está de máis. Non sei se te preguntara o de Throne Master. Por que Throne Master? Ora cando... É que me cago en Dios. Ahora morro... É que me gafastes, Bueno, poñía como que era rei do empuxe ou algo así, a traducción. Maestro do empuxe. Pero por que maestro do empuxe? Ah, vale, certo. Certo como dixeras, Pero a verdade que non caía. Non sei, tan boa esa marca como para que te poñas de nick o nombre desa marca. É bastante mal. Tía, curioso. Entonces polo polas risas, polo meme. Digamos. Ao final vou chegar a 1000, que outra tontería. Gracias. Aí está, 1000. É que son manco, A veces que son manquiño, Pero bueno. Vamos alá. A ver se sei chegar sin mirar o mapa.
Fíjate. Vale. Xa, home, xa, pero as señales sabes que eu... Yep. Como desexes, volver ao traballo entón. Aquí tes, Forxa xa está completa. Estilizar o teu aguillón debe cortar dunha forma máis eficiente agora. Verás que é máis forte que antes. Sale, proba a túa folla cos teus inimigos. Vale. Aguillón estilizado. A ver, eu non é por desmeritar o xogo, que o xogo en xeral o arte está moi ben. E moitas cousas, pero hai unha cousa que se me fai raro co tema da arma principal, que cando a mellores non cambia ainda que sea a cor do ataque, sabes? En plan, que a mellor cambia sutilmente, non o sei, pero estaría ben que cambiase cando che melloran a arma para que se note ou para que este reflexada de alguna forma que está mellorada. Porque é como nos Metroid, cando che melloran o rayo, a ver, pasas de ter un rayo normal a ter un rayo de plasma, ou un rayo de ondas, ou un rayo de ancho, notanse os cambios no ataque. Aquí é como que sigues facendo o mesmo ataque, só cambia o dano que fai. Hostia que me dou, como sempre. Quería facer un ataque dende arriba. Máscaras do mapa. Cando dis máscaras falas desto, entendo. Entendo que estos son obxectivos principais, o sea que teño que ir si ou si. Xa mencionei antes. Ainda que a miña idea era mellorar a arma primeiro. Non sei se ir aquí antes. O que pasa que teria que ir á estación do rei. Hai moito camiño. E máis aquí ainda non fun. A terras do palacio. Bueno, quédame de camiño realmente. Máis que ir á estación de arriba, se vou recto. Vale, sí que se nota a mellora. Porque estes bichos creo que antes me aguantaban 4 golpes e agora morren con 2. Bueno, ou afogan, porque son imbécil. Aí está, hostión que te criou. Vale. Eu xa sei que queredes que vaya contra os bosses, porque é onde está o salseo. Xa sei que queredes que me enfrente a bosses, porque é onde vos rides, é onde vos decides, ai, que mal está pasando, ai, como sufre. E aí é onde vos botades los loles. Evidentemente xa sei que é onde está a chicha do asunto. Non o vou... Evidentemente son consciente deso. Pero vamos, que quen está xogando son eu. E ao final...
eu son o que decide ir polas movidas ou non. Aí está, estes tamén aguantan só 2 golpes agora. Aquí había moito pincho, se non recordo mal. Pouco máis vou. Vale. Al final, creo que poderei collelo. Sí. Aí. Que non é. Manolo, que? Que? Xa sei que cambia no inventario, pero insisto, a gracia estaría mima. Bo sitio para poñer máis bolicas. Joder, Manolo, manco. Me salta aí. Joder, chorbo, mira onde me puxo. O chiste que saltaba ben. Cago na puta. Teño un pánico aos pinchos. Os que eran fáciles de evitar, vai como mos. Trauma. Exacto. Lol. Puxeme aí no sitio máis inaccesible e coloqueime. Bueno, xa sei que deixei unha atrás, pero non pasa nada, que teño que baixar despois. Joder. Evidentemente. Tu sería máis chungo se che puxeran tempo pa ter que conseguilos. Que de feito sería algo en plan esperable deste xogo, que dada que busca un xogo difícil, o normal sería que che obligase a ter que coller todos nun tempo determinado, nun tempo límite, e que se non os consigues nese tempo tes que volver a empezar. Non sei se xa baixei demais no que me deixei atrás. Creo que está abaixo. Igual o debín coller antes o vindo, porque agora igual me esquezo de cal era. Sí, evidentemente olvideime. Divino coller antes, pero bueno. Divino coller antes. Confirmamos. Ah, está aquí dentro. Hostia puta. Aí non estuve. Hostia, ahora non me pinté de milagro, lol. Lolazo. No. A ver. Hostia. Estou vendo que aquí hai unha entrada, tú. Pero como entras aí? Terías que ir dentro do lado dereito e non tes forma. Buah.
Agua, no. Va, da igual. Si os pinchos non sei por que fan eso. Más que atacar, creo que se están como intentando proteger de él. En vano. ¡Ay! Olvidábame de esto. Puta madre. Hostia puta que lo parió. Mira ahora cómo farmeo. Eh... Hostia, ¿qué? Ah, bueno, claro. Dios, a barriga está me dando coñazo. Vale, aquí é onde está o do metro este chungo. E aquí hai unha folla, por certo. Hostia, que non falei aquí. Ah, bueno, este mapa sí que eu teño, son subnormal. Por non varía. Pasa que aquí non explorei esta zona, como dixen antes. Porque aquí non podo saltar máis alto. Me cago en muda. Necesita habilidade o salto. Eso... Vale. A chave que teño non é para esta zona. Eu creo que tiña unha chave. Creo que é esta. Santuario de almas. O santuario de almas supoño que é aquí. Ah, esta porta de aquí. Teño a chave para entrar aquí. Non hai ningunha estación aquí, me dá, ¿no? Bueno, puto lejos, tío. Vale, aquí non podía pasar, porque non tiña este. Pero ahora sí. Oh, shit. Ay. Qué buena esa. Os cartos van vir todos para baixo. Buenísima. Aquí necesito salto alto. Ou supoño que o hai, porque a mellor non o hai. Eu supoño que o hai, vamos. Un boss.
Bueno, baixei e agora non podo subir, o sea que... Merda, hai un boss aquí. No! Este outra vez no! Ainda que non hai escalón. Non sei se é o mismo, pero parece. Non sale como boss. No, non é un boss. Parecía o inhibidor, tío. Parecía como o inhibidor. A verdad é que me engañou este a min agora. Oh, no. Os pinchos caio, se nunca estuven é normal, non? Hostia, aí o escudo onírico. Buenísimo. Buenísimo escudo onírico, Buenísimo. Buenísimo escudo onírico. Esto por aquí no puedo pasar, ¿no? Chave simple. Vaya trampa esto, pensar que non podo pasar de aquí. Boa esa, Sí, señor. Joder, con puto escupidor este. Está me dando oritos, man. Mira que non sei exactamente... Son bichos sen máis. ¡Hostia! Que fillos de puta falsos. Que parecían bus, tío. Que apareceron cando lles dei a espalda, macho. Bueno. Teresa, sí. Esta sí que é como lle chaman en Japón. Teño... Hostia. Me da que isto é un mini boss. Sí. Mini di. Ou non tan mini. Receptáculo roto. Gracias. Parecese a min. Ten as habilidades que teño eu. Gracias. Hostia, os fantasmas esos de mierda.
Cusei. Que te pariu. GG, very well. Derroto, receptáculo roto. Miniboss. Era un miniboss. Era un miniboss. Isto non é boss nin é nada. Que boss era este? Igual é que tuve a putre de que estaba xusto na zona na que tiña que darlle seguido, pero era un mini, non? Chupito non, porque non me matou. A ver, hai moitos factores aquí a ter en conta, como por exemplo que teño a arma ahora mellorada 2 veces. Supoño que tamén axuda, digo eu. Ahora, que me dou? Non me dou un carallo. Vale, ahora non podo volver para arriba. Ai, que bien. No. ¿Por que caí aquí? Joder, me cago na puta. Ou igual sí que eu debía caer por aquí. A ver. Dime a habilidade, salto alto. Alas, teño alas. Podo saltar máis. Alas de monarca. Presiona mentre estás no aire para mover as as. Unha destas ases etéreas. Usa estas as etéreas para pasar por encima dos enemigos e descubrir novos camiños. Por fin, o doble salto. Por fin. Por fin. Hostia, que sabía que se podía conseguir, pero carallo era cando. Me cago en Buda, tío. Tía, que no Metroid estou acostumbrada a que o doble salto ou incluso o salto alto sea das primeiras cousas que consigues, e aquí consíguelo casi xa na final da puta partida, tío. What the fuck? Bueno, aquí non hai nada, by the way. Por fin, chorbo. Pois fixen ben en vir aquí, Sí, certo, certo. Aí tes razón. Aí non cho vou negar. Hostia. Oh. Shit. Aquí xa estiven antes, creo. Hai pinches. No, pensé que caía. No, familiar perdido. Ahora ven su chungo, ¿no? Este sí que va a ser chungo. Este sí, este sí. Este sí que vos. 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 Putas Teresas. Vale, eso estuvo mortiño. Joder, con Teresa, hostia. Joder, puta Teresa, Vou morrer. Culpa de Teresa, macho. Ah, da igual. Lol. Ah, estaba dormindo, claro. Puta Teresa, Que non me dou conta dos ataques de Teresa. Non me pereza baixar. Ai. Pois teño que facerlo.
Vou con un de vida menos desta vez, non pasa nada. Como odio os fantasmas, Uf. Ahí, por gilipollas. ¡Mi mamá! Pero qué paliza me está dando. Nah, xa morro. Jódeme máis os fantasmas que o propio boss, Bueno, é parte do enfrentamento, eso sei. Pero o que me está fastidiando máis son os putos fantasmas esos de mierda, tío. Merda. E me dá que se vou para arriba hai outro bicho, non? É que non o sei. Boa, Sullivan. Pois... Joder. Vale, aquí non perde enerxía, non? Joder, volvo pa aquí. What the fuck? Veo o VOD para atrás e xa sabes por que estou alterado. Non marcho, tranquilos. Só vou facer isto. A ver, é que estou enfrentándome aquí a unha especie de boss, pero ten uns bichos, genera uns bichos que dan máis... ¡Oh, loco! Joder, Manolo, que me podes caer dúas veces, tío. Joder, xa estou tilteado, tío. Estou xa medio tilteado. É normal que non teño que ir desde moi atrás. Estou medio tilteado. A que hora é? A 7. Vale. O puto bordilla, mala fe. A verdade é que tamén, está un pouco a mala fe aí. Hostia puta que te parió. Eu tamén non sei facer. Ainda que non o sei facer ben. A puta fantasma. Ui, que safadiña. Ai, ese non foi. Serio, putos fantasmas, dan asco, Xa solo me queda un de vida. Deille. Non lle debín pegar. Non lle debín pegar, que me puden curar, tío. Cago en Buda. Ai, pois xoga. Pero o que pasa é que o xogo estuvo de oferta cando pillei eu fai 2 semanas. Agora creo que vale 15 pavos, non sei. Por querer darme prisa. O bo aquí é que se che matan non tens que volver a polo fantasma. Ah, bueno, non hai dous camiños, é que eu collí un atallo antes. No, no, que me poño nervioso, non sei o que fago. Tranquilo, que che vexo moi emocionado. Joder, cas fantasmas.
Lol. Pensé que me daría tiempo a curarme, merda. En serio, tío. Puto fantasma, O que me jode máis son os fantasmas amarillos ou naranjas esos, tío. Me cago en su madre, tío. Que non me dá tempo a curarme por culpa deles, tío. Nin a facer nada. Que puto asco dan, tío. Generanse aí, xa me dei conta ahora onde se generan. Bueno, merda. Estou tildeado. Xa sei que non me debo peñar en curar. Xa o sei, non mo digades, xa o sei. Xa o sei. Moitas veces teño que pelear e punto. Que pasa que estou tilteado polos putos fantasmicos eses de mierda. Que dan máis polo cu. Dios, que o escalón. Son o escalón deste boss. Básicamente. Fantasma. É que intentando evitar o fantasma é cando me como os ataques. Aí o escudo onírico húndeme moito. Ese ataque pude non evitar. Puta merda! Bueno. Aí o escudo onírico jodeume. En vez de axudarme, jodeume. Non me axudou. Merda. Estáme dando apretón e non axuda nada. Non estou ben da barriga, señores. Non me axuda nada que este mal da barriga. Sona a excusa, pero non o é. Sona a excusa, pero non o é. Sinto. Pero está me jodendo a barriga hoxe. Bueno, esa molación que me acabo de facer. Que non me estou esquivando nada, E que a veces penso que o escudo orínico me vai evitar o fantasma, por eso me poño a curar. Puta merda, tío. Xa estou morto.
Bueno, ahora xa estades dicindo tonterías, cada un está dicindo a súa tontería. Xa non sabes deso que estades dicindo, xa non sabedes o que dicir para picarme, tío, que increíble, xa non sabedes o que dicir. Cada un está ca súa droga, increíble. Onírico, non orínico, onírico, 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 mira, onírico, onírico. Ai, non lle dei a ele. ¡Ah! Tío, que ben estaba esta, tío, que ben estaba. Esperad un momento, esta creo que foi boa intentona, pero bueno. Deixademe un momento. Ai, o Sullivan quere que conte un chiste. Bastante chiste te deixa agora. Ai, mi má. Bueno, agora estou aliviada, a ver canto me dura. Vamos alá. A ver, eu creo que no anterior intento quito ban, certo. Buenísima. Vamos a ver. Creo que no último intento máis ou menos o vin facendo decente. O que pasa que teño que esquivar os ataques de forma máis eficiente, porque así me vai. Así me está indo. Ainda que realmente este enfrentamento non sei se me sirve para algo. Eu estou intentando facer e non sei se me sirve para algo realmente. Bueno, eses ataques, 3 ataques que me acaba de facer e os 3 meus comen. Empecé bien. O sea, curo-me 2 para que me dañe. Bueno, venga. Bueno. No, o que tiña era que ter o escudo. O escudo que me gusta a min, non este. Este cunde moito, está bastante rotillo. Porque aparte de proteger, en certo modo, proteger axúdache ofensivamente. Pero a mí o que me cunde é o escudo que me protege. Pero bueno. Deixémolo aí. Ahora ben, o escudo é algo que me dá o xogo. Non é algo que eu este dando porque eu xa vexo vir o típico comentario de eu fíxeno sin o escudo. Eu fíxeno sin non sei que, vale. Tamén estará o que me di que o fará sin amuletos. Bravo. O xogo dame acceso a esas cousas. Non estou usando trucos nin nada. O sea que a min as excusas tipo é que estás usando escudo.
Que sí, é máis chungo sin escudo, obviamente. E se non uso o dash tamén é máis chungo. Cago en Dios, pensei que o escudo onírico me iba a safar do fantasma. E que hai veces que o escudo onírico me safa dos fantasmas. E outras veces non. E eu sei que o escudo normal, o que tiña antes, me iba a saber sempre, tío. Me iba a salvar sempre. O problema aquí é a puta Teresa. Como xa lle quedou o nombre de Teresa. Xa lle quedou o nome de Teresa, claramente. Joder, pensei que iba a facer o ataque ese. Puto fantasma, en serio, Xa o enfrentamento contra o boss non é nada fácil. Pa máis que teñan esa mierda de fantasmas, tío. É que non me axuda nada que me estén os fantasmas esos tocando os hueviños. Eu vou non intentar unhas cuantas veces máis, pero se non dou resultados, se non teño resultados, vou desistir porque ao final non sei realmente que me vai a dar. Eu creo que me vai dar energía desta. Eu creo que me vai dar energía desta. Creo que me vai dar energía esta onírica. Non sei quen está na casa. Acaba de chegar alguén á casa. Pero ahora mismo non vou poder ir. Non sei se fechei. Esperad un momento. Vale, sí que fechei. Pero mellor vou ter que deixar o stream dentro de nada. Sentido moito. Vale. Cómome demasiados ataques. Nada, tíos. Nada, tíos. Ataques, sí, en general. As Teresas son as que máis me está jodendo, realmente. Realmente o que máis me está fastidiando son os fantasmas. Mira, sinto moito que lle den polo cu. Xa me enchi. Por aquí ainda non fun, by the way. Falando de Teresa, aquí está Teresa por culona. Vale. O sea que aquí a... merda.
Aquí aparecen as fantasmas estes de vez en cuando dando polo gu. Joder, non vexas, tío. Vale, non está tan lexos a silla. Vale. Entendo que vin... Bueno. Vale, ali estaba... Vale, xa entendo. Aquí está o boss, creo. Porque aquí estaba ou aquí. Pois xa non sei. Porque aquí está o power up. E eu creo que vin daqui. Vale. É que eu non sei se este escudo me vai a axudar máis. Que a mellor non, Que a mellor non. Estou falando moito e a mellor non. Pero vamos a ver. Vamos a facer isto. Isto non me deixa. Podo ter os dous. O que non sei, isto non sei se levalo, pero isto creo que non me compensa ahora. O da carga rápida. Supoño que é este. Eu este non o vexo. Porque o que fago cas investidas é comerme máis ataques. Non sei se o dis por este. Supoño que será o atrapa-almas. Pero é que aquí o problema non é a enerxía, brasileiro. O problema aquí non é a enerxía. O problema aquí é que eu non me estou curando con comodidade porque me como un ataque ou porque non podo. Non por... Non porque non teña enerxía. Non porque... Por eso quero este escudo. Porque este en principio sí que me vai axudar. Pero este dache máis enerxía. Non é que che cures máis rápido. Bueno, pois non terei ese. Se non o teño xa non o podo equipar. Eu sei que teño este que reduce o coste, pero este reduce o coste dos hechizos, pero creo que non das curas. Despois este, que este, bueno, espera que non, este non me aporta nada. Vou ir así, vou probar a ir así. E a ver que tal. Se vexo que non cambia moito a movida, vale. Se vexo que non cambia moito a movida, desisto por hoxe. Vale. Pensei que estes bichos non respamearan aínda. Pero é verdad que se respamean. Ai, vale, que quitei a brújula, é verdad. É aquí. Vale. Merda, pude non evitar. Eso xa non. Joder.
Ves, aí o escudo axudoume, aínda que creo que non me curei. Polo menos non me fixo dano. Joder, cúrome dunha, pero como me outro ataque, que é increíble, Que me jode é eso, tío. Axudar creo que me axuda, pero de todas formas teño que pelear moito mellor. Neste combate o handicap son totalmente os fantasmas, tío. Aquí os fantasmas están me jodendo, porque ademais chega un momento na batalla que aparecen dúas en vez de unha. Ou creo que as vai generando. Hai unha serie de ataques que a veces esquivo, pero outras veces, o sea, que normalmente non me como, pero ahora sí que os estou comendo. Cando fai o ataque contra abaixo e aparecen esas bolas naranxas cara aos lados, antes normalmente esas non as estaba comendo, ahora estou nas comendo varias veces. O problema do escudo é que non se me recupera, como vedes, o escudo non se me recupera ao perder. Entonces, unha vez me rompa, ese amuleto non me sirve para nada. Joder, ese ataque non pensei comermo. Vale, o escudo está a punto de romper. Estou morto. Aí xa me... Nada, xa perdín. Xa perdín o ritmo. Xa perdín o ritmo. Aquí cando perdo, digamos, o ritmo, xa me como os ataques. Isto vou non deixar, Eu sinto moito se sei que vos fastidia, pero a mí súdame bastante, ahora mismo. Desisto. Desisto porque eu creo que isto non sei se é realmente necesario. Eu creo que é un boss totalmente opcional. Creo que o único que me vai conseguir é dar poder onírico dese. Realmente non sei se me aporta outra cousa, pero dame absolutamente igual ahora. Vou non intentar no outro momento, pero ahora mismo te lo juro que non... É que non o vou dar pasado, o sea... Hai que ser realistas, non o vou dar pasado. Non o vou dar pasado. O sea, non é por nada. Se non é da historia principal, non vou perder o tempo. No. O sea, dime, se é principal, pois só terei que volver a vir. Eu non vexo que sea o principal de primeira. Se despois o é, volvo e terei que matalo. É así de sencillo. Aparte que xa vos estou dicindo que non sei se terei que deixar aquí hoxe. Vamos a ver. Vamos a ver. Non sei o que tiña antes equipado. Vale, tiña a brúxula. E máis creo que tiña isto. Eu non digo nada, só lo dis, só lo acabas de dicir. Que se, a ver, eu non sei que queres que che diga, brasileiro. Eu xa estuve con un boss que era opcional e intentei no derrotar e derroteino. Estou dicindo que este boss, ahora mismo, só intentei bastantes veces. Antes vencí na primeira, o sea, o que anterior, e realmente era necesario porque conseguín a habilidade, e agora que teño esta habilidade podo chegar a zonas onde antes
non chego. Se xa só repetín, o feito de repetilo xa sabemos en que tono vai, Viqueira. Non seamos condescendientes tampouco, O que pasa que, bueno, xa sei que agora é aproveitar a tilteada de Manolo. Vamos a burlarnos da tilteada. Agora que está tilteado, hai que facer a gracia. Só lo digo que non vou insistir. Mira, agora podo ir aquí, cousa que antes non podía. Terras de palacio. Vou quedar cunha coraza blanca. Aquí tamén a mellor teñolle que dar co rollo orírico. Ou non? Non. Máis que nada porque eu quero ver o que hai aquí. Estación oculta. Unha máquina de peaxe con símbolo de un cerro. Pois ao final... Pois aquí cúndeme moito ter isto. Vedes? Cúndeme moito ter isto. Que a ver, insisto, eu era porque quería vir aquí tamén, pero a min fastidia. Eu son o primeiro que me fastidia non dar pasado eso. Pero estou vendo que me está costando moito, que non... Que estou moi verde nese combate. Despois de varios fáciles que tuven, ese pareceme... a ver, isto non me podedes negar. Estuve entendo 2-3 combates ou varios bosses. Bueno, uns eran os guerreiros oníricos, pero estuve entendo varios. Xa, non, si. Eu o que me refiero é que o motivo polo que agora me vin frustrado é que vin como un escalón de dificultad moi elevado. O sea, estaba vindo duns bosses que, aínda que me podían chegar a matar, non, a mellor non o fixeron como anterior, eran claramente fáciles de vencer, non eran difíciles. Eu xa sei que non son aquí o rei do xogo, que eu son manco, xa se ve agora, xa se veu con este, pero me refiero que estaba tendo unha serie de enfrentamentos que non vía difíciles. Este en concreto vexo difícil, incluso tendo todas as putas habilidades que teño agora e tendo os amuletos, estou vendo que me costa. Entonces, non dáme a entender que é como algo de late game, que non o sei, a mellor non, a mellor non digo que o sea opcional, pero parece que o é polo feito de que eu podo avanzar. É un boss que teño que darlle ca espada para ir a ese sitio para poder vencelo. Non é un boss que me impide continuar. Por eso dixen o de é opcional. Simplemente que me empeñei en facelo porque quería probar, xa que estaba aí, e punto. Creo que non estou dicindo nada que non deducir a nadie. Que pasa que, bueno, outra cousa é que intente aí algunhas veces deduzades unha cousa ou outra. Nada, como está vendo visita aquí na miña casa, por eso ahora... Hostia, ahora véndeme outro fragmento. Non sei se mo vencía antes. Se mo daba, digo. Bueno, xa van casi 3 horas de stream e vou non deixar aquí porque hoxe xa non contaba con que houbera certa visita na casa, entonces contaba con estar hasta máis tarde, pero ahora mismo xa non podo seguir porque me van a querer presente. Entón, vou non deixar aquí. Como esta semana que entra estou de mañá, vou a abrir stream máis dun día. O martes en concreto non sei se poderei, pero bueno, en general habrá máis dun día que faga stream.
mañá mesmo, mércores ou xoves, un dos dous, os dous non, e o venres, a ver se abro. Eu son o primeiro que quere avanzar con este xogo, que me fastidiou bastante esta semana estar, o sea, unha semana sin xogar ao final. Entón, pois nada, ao final o chiste non o vou contar, Sullivan, queda para outro momento. E nada, agradecervos aos que estuvechedes por aí e deixo-vos